Eu apoio o BNG porque a súa prioridade son as persoas. Porque lle importamos os maiores de Moraña. Porque están comprometidas con nós, coa xente moza. Eu apoio o BNG porque quero un concello para vivir e traballar. Porque quero uns espazos públicos dos que sentir orgullo. Porque quero un centro urbano agradable, limpo e ordeado. Eu apoio o BNG porque quero uns equipamentos de calidad. Porque quero parroquias nas que se poida vivir a gusto. Porque precisamos ordenar o territorio do noso concello. Eu apoio o BNG polo seu compromiso co medio ambiente e porque apostan polo compostaxe. Porque é necesario ter un concello saneado. Porque quero ver o Umia recuperado e a Ponte Nova viva. Eu apoio o BNG porque apostan pola actividade económica e polo comercio local. Porque apostan polos nosos sectores produtivos. Eu apoio ao BNG porque quero máis e mellores servizos públicos para Moraña. Eu apoio o BNG porque defende o noso servizo de pediatría. Porque precisamos unhas instalacións culturais e deportivas dignas. Porque precisamos un transporte público de calidade. Quero que se potencie a Escola de Música. Porque temos que poñer en valor o noso patrimonio. Porque as asociacións son importantes para a vida cultural e deben terse en conta para dinamizar no noso concello. Eu apoio o BNG porque defenden unha programación cultural os 365 días do ano. Nos apoiamos o BNG porque queremos un concello libre de machismo, sen violencia e igualitario. Eu apoio o BNG porque creo na transparencia e xestión rigorosa dos cartos públicos. Porque quero ter voz nas decisións que me afecten. Porque non nos conformamos. Queremos unha Moraña mellor. Se queres 1000 primaveras máis para a nosa lingua, non o dubides. Apoia o Bloque Nacionalista Galego. Sempre votei por Galicia, sempre votei BNG. Son a mellor aposta porque hai outra maneira de facer as cousas. Somos moitos e moitas os que defendemos a nosa dignidade como galegos. Os que queremos que as cousas cambien. Os que queremos un concello diferente. Sí, é hora de abrir un tempo novo en Moraña. Chegou o momento de darlle unha oportunidade a quen considera que Moraña merece algo máis e mellor. Con vos, a partir do 26 de maio, imos reiniciar Moraña. Agora BNG, agora Moraña.